O CIFA Farixa converteuse o sábado no auténtico epicentro da innovación tecnolóxica en Ourense. Lonxe de ser unha simple cita académica, as xornadas de electricidade e electrónica acadaron un éxito rotundo de convocatoria, unindo a especialistas, docentes e alumnado nun diálogo vibrante sobre o futuro do sector. O encargado de romper o xeo foi o coñecido catedrático e divulgador Jorge Mira, que captou a atención do público, desgranando os segredos da compensación do factor de potencia. A partir de aí, o evento colleu ritmo de man de firmas punteiras como Televés, Aucor ou AMI Technologies, que baixaron á terra os grandes retos da automatización avanzada e o imparable avance do Internet das cousas. Xa pola tarde as conferencias deron paso ás prácticas. As aulas taller do centro encheronse de actividade cuns obradoiros onde os asistentes poideron afondar en cuestións como as medicións exixidas polo regulamento electrotécnico para baixa tensión, o deseño de proxectos integrados de telecomunicacións ou o manexo de maquetas industriais automatizadas. O espazo para o debate e a reflexión veu marcado pola mesa redonda da Asociación de Profesorado de Electricidade e Electrónica de Galicia, a APEGA. Grazas a esta intensa simbiose entre as aulas e o mundo empresarial, o CIFA Farixa demostrou con creces que é un motor indispensable de talento para a Industria 4.0.